Boa tarde a todos, moitas gracias por vir. Tamén moitas gracias a Cova dos Ratos, que sempre se presta para estes actos, un espacio tan necesario para poder falar destas cousas nesta cidade. Eu son Uxío Reynoso, era activista de Entremos na Panificadora, mentras estábamos activos, de verdade. Tamén fui activista aquí da Cova dos Ratos, agora tamén estou na horta colectiva do Berbés. A charla que vamos a ter hoxe tituleille así, que lle está a facer o Concello o Casco de Vello de Vigo. É unha charla coloquio sobre a panificadora, o barrio do Cura e outros espacios. Eu vou facer primeiro unha presentación, pero o obxectivo un pouco desta charla é, sobre todo, poñer un pouco en común con vos e que logo faremos un pouco coloquio por si queredes preguntar algo máis que non reflexe ou falar algún aspecto ou que se vos ocurra sobre estes dos espacios ou calquera outro. Esta charla, en realidade, foi un pouco improvisada, foi unha especie de sucedáneo de unha actividade que tiñamos pensado facer, unhas xornadas que tiñamos pensado facer este mes. Como outras veces fixen eu, un roteiro polos estes espacios, explicando os seus valores históricos e tamén toda a problemática que hai urbanística, política nestes dos espacios. Queríamos contar tamén, pois eso iba a ser unhas jornadas que queríamos contar con xente que estaba tamén en Ecoar, tamén foi un activista de Ecoar, que teñen un proxecto que se chama Recuperar os Barrios, que precisamente se trata, en concreto, disto da panificadora do Barrio do Cura, pero de toda a cidade, para que a cidadanía se apropie destes espacios de oportunidade, como hai moitos elementos de patrimonio industrial, moitos espacios degradados ou esquecidos pola administración, pero que é preciso que a cidade tome man deles. Hoxe, realmente, vamos a centrarnos sobre a panificadora, sobre o Barrio do Cura vou falar ao final, só un pouco así de pasada, non me deu tempo a preparar unha presentación ben feita sobre o Barrio do Cura, pero vou falar de palabra. Entonces, vamos a empezar coa panificadora. Hoxe en día, creo que xa está bastante divulgado un pouco que é a historia da panificadora, pero vamos a hacer unha pequena revisión, A Compañía Viguesa de Panificación naceu en 1920 como unha especie de asociación de diferentes empresarios panadeiros, artesanos panadeiros da cidade de Vigo, daquela produción de pan na nosa cidade estaba un pouco máis semellante ao que é hoxe en día, moitas panaderías que facían un pouco de pan e o que se quixeron xuntar, incluso xente que facía pan na súa casa, por os avances dos tempos do progreso, se decidiron xuntar e fundar unha gran compañía onde cada panadeiro tiña unha parte das accións e todos mudarse dos seus pequenos locais que estaban repartidos pola cidade, algúns deles moi antigos, a unha nova fábrica. A compañía se funda no ano 20 e no ano 24, estas datas, en outubro, a finais de outubro, se inaugura a panificadora. A panificadora en inicio era simplemente unha mega panadería, era un edificio que tiña uns grandes fornos de tecnoloxía alemana, moi modernos, se vanagloriaban, por exemplo, de que o pan non o tocaba a man humana, estaba todo feito con máquinas, era un proceso industrial, se chama proceso centroeuropeo de fabricar o pan, que é o que basicamente o que desemboca no pan normal, o pan blanco que antes había, agora xa está un pouco relegado, volveu o pan artesán, que sendo industrial imita o pan como se facía antes. E iso, para que nos fagamos unha idea, nos anos que empezaba a panificadora, a maior panadería de Vigo fabricaba 1 ou 2 toneladas de pan. A panificadora, no seu momento, empezaba a fabricar 20 toneladas de pan e aspiraba incluso a chegar a fabricar 40, o sea, un salto cualitativo. Este edificio aí, como vemos, allí bonitiño, cando foi inaugurado, a parte desta dianteira é a recepción e onde está o despacho, a nave longitudinal é onde estaban os fornos e ao final é onde se preparaba a masa. No momento desa inauguración, para orgullo da cidade, era a panificadora a maior fábrica de pan de España e a máis moderna.
tiña a singularidade, pois iso, de que fabricaba pans modernos, pans, por exemplo, individuais, respecto a aquelas barras de pan grandes que había, que se compartía toda a familia, pois estes facían, pois isto, a campaña de lanzamento de propaganda, que eran japoneses, son panecillos individuais, non? Nos novos tempos, pois, pedían panecillos individuais para as institucións públicas e para, bueno, por iso, por os colexios, pois, en vez de dar un cacho de pan en partido, pois se lle parecía máis moderno e higiénico dar un panecillo individual. E, bueno, tamén facía un pans que non eran habituais, pans integrais, pans especiais para a xente, novos produtos, non? Nova época, En 1930, bueno, amplíase, isto xa foi un pequeno cambio, non? Despois destes primeiros anos, pois, un dos paradeiros, que era o maior, que era Antonio Valcarce, que por cima tivo, bueno, era o segundo maior e se casou coa filla do maior panadeiro, que era o que tiña la madrileña, que ainda sigue. Valcarce tiña la espiga de oro, que tamén sigue. Ese home, pois, decidiu que había que dar un salto máis adiante de integración na fabricación do pan e decidiu abrir unha sección de moenda, non? A panificadora daquela recibía a fariña e facía o pan, pois agora iba a recibir o gran e iba a facer a fariña e o pan, tamén outras cousas que son os salvados, que son o resto das cousas que saen do gran de trigo, non? Aquí nesta foto, que, bueno, é bastante coñecida, tamén vemos as camionetas que tiñan a panificadora, porque a panificadora proveía toda a cidade, pero tamén a toda a comarca, non? Prácticamente todo a sur de provincia de Pontevedra. Chegaba, bueno, boa parte da provincia de Pontevedra, chegaba a Ponte Caldelas, chegaba a Guarda, chegaba ao Morrazo, o Morrazo se mandaban por barcos o pan, tamén suministraba iso a institucións públicas, a escolas, hospitais, presidios, tamén a flota naval, e, bueno, iban bastante ben os negocios, non? Cando coa ampliación da sección de moenda, pois facía falta, bueno, para facer, teñen que almacenar o gran, non? En boas condicións, entón se fabricaron un primeiro grupo de silos, nesta foto, creo que se aprecia, non? Como soubemos o primeiro 2 pares de silos, non? Falta, non está como está agora. Aquí se ve un pouco mellor como era eso nos anos 30 a panificadora. Coa Guerra Civil aconteceu, bueno, cambiou toda a economía, bueno, a sociedade española, evidentemente, e tamén a compañía viguesa de panificación foi intervida polo exército, era un suministro primordial, o pan, non? Foi intervida polo Exército Nacional, bueno, daquela tamén a compañía viguesa de panificación tiña outro edificio que adquirira en García Bardón, onde está o Bingo, o edificio do Bingo actualmente, está daquela Molinera Gallega, que é un edificio que se fundou antes, que nunca chegou a funcionar como bueno, apenas funcionou como panificadora, logo foi colegio dos jesuítas, logo comprou a compañía viguesa de panificación, e cando tiña previsto empezar a funcionar, o exército interviu e fixo ali cuartéis. E, bueno, todo o funcionamento da compañía de panificación foi intervida polo exército, apareceron as cartillas de racionamiento, pero, bueno, isto en realidade foi un bo negocio para a compañía viguesa de panificación, porque na práctica se convertiu no prácticamente o único, casi nun estado de monopolio, suministrador de fariña e pan. O sea, ou se facía en Vigo, ou se facía, ou se comía o pan da panificadora, ou se comía o pan que se facía coa fariña da panificadora. E, bueno, estes anos foron moi bons para a empresa, o seu fundador, o que falaba antes, o que tiña a espiga de oro, Antonio Valcarce, bueno, simpatizaba un pouco os falangistas, anda que era moi seu, porque ele sempre falou galego, era de familia fidalga, e, bueno, co tempo, bueno, diverxiu un pouco coa falanxe, pero, bueno, os negocios eran os negocios, e tirou para diante. A foto que temos aquí é do, bueno, do antigo colegio de jesuítas en Camposancos, que naquela época se convertiu en campo de concentración. Era, xunto co de San Simón e outros moitos presidios, o pan que comían viña da panificadora tamén, non? Era un dos negocios que tivo a compañía viguesa de panificación. Bueno, foron bons anos, como digo, bueno, eso, no ano 36 e no ano 39 a compañía viguesa de panificación comprou dúas fábricas, perdón, en Castela, en Ávila e en Salamanca. Esta que vemos a foto é de Peñaranda de Bracamonte, dos tiven ali, unha xoia. Bueno, cando a comprou, ao pouco de comprala, se acaba a guerra, pero estopou o polvorín que estaba ao lado, porque isto está ao lado da vía do tren,
arrasou a antiga fábrica de pan, que tiñen a antigua fariñeira que había ali, entonces a compañía de panificación fixo un novo edificio. É unha maravilla, sigue funcionando, ainda hoxe en día, siguen fabricando o pan como se fabricaba fai un século, moitas das máquinas que teñen ali son sacadas de aquí, bueno, a xente que a leva son unha familia que se chaman Los Pisones, e chaman Los Pisones, son unha familia de industriais que leva dentro do século XVII, facendo fariñas e outras cousas en Castela, e lles comprou, cando quebrou a panificadora, comprou a fábrica e a conserva en un estado de conservación admirable, con un orgullo, con un saber facer. Por exemplo, agora estaban descubriron que con propios muiños antigos que facían a fariña de pan, podían facer fariña de garbanzo tamén, estaban comercializando fariña de garbanzo. Bueno, xente que sabe que é o patrimonio, conservalo e utilizalo para o ben de todos. Bueno, apreciadas na parte de arriba que pon as siglas da Compañía Viguesa de Panificación S.A. É como unha panificadora en miniatura, está ali nun pobo pequeno de Salamanca. Nos anos 40, iso, co bo negocio que haba, volve a ampliarse a panificadora, se volve a ampliar o edificio de Moenda, non? Sin lembrades nas fotos anteriores, pois o edificio de Moenda só chegaba ata aquí, entón se ampliou daqui para lá, e ao mesmo tempo se creou este outro edificio que está baixo a cubierta inundable, que é moi curiosa, non? Que tiña o propósito de acumular en bo estado a fariña e os salvados, non? Para logo repartilos. Bueno, a cuberta inundable, que tamén vemos nesta outra foto, é unha solución moi singular, realmente é algo que lle chama moita atención aos arquitectos, hoxe en día é un pouco máis divulgado, non? Pero utilizar unha capa de auga nun tellado co propósito de aislar térmica e de humidade unha estancia, pois é unha solución que hoxe en día se aplica en vía construcción e cousas así. Pois esta xente nos anos 40 xa aplicaron. Logo está aquí isto, o chafariz este, que ao mesmo tempo servía para regular. Cando se quentaba moito a estancia, para termorregular, facían circular a auga e coa evaporación baixaba a temperatura do teito este e se aseguraba que a fariña se acumulase en boas condicións. Esta foto posterior, evidentemente, esta foto en color debe ser dos anos 60 ou 70, e bueno, tamén aquí se aprecia, non sei se... Ai, non vedes a punteiro do meu ratón aí. Bueno, como estaba a rúa Cachamuiña antes, non? Agora, se pasamos, vemos que a panificadora, esta parte de panificadora como que está en alto, non? Pero, originalmente, a rúa Cachamuiña tiña unha pendente máis normal, estaba máis cerca de Camelles, bueno, esta parte. Só que logo, cando fixeron o Concello Novo, fixeron a atrapallada esa, que lle chama a trincheira Cachamuiña, que tes que baixar, subir e todo iso, non? Antes era un sitio máis habitable, o barrio. E, bueno, non estaba a torre do Concello, estaba o antigo cuartel, era máis bonito daquela, había máis árboles, estaba a Praza do Rei. Seguiu ampliando o negocio, aí chegouse o teito este de 40 toneladas de pan ao día, que facía a panificadora. A panificadora tiña 30.000 cartillas adscritas, o sea, significan, pois, as familias dan, o sea, 30.000 cartillas familiares, o sea, significa, multiplicamos por 5, unha familia daquela época, máis ou menos, pois 150.000 persoas comían directamente o pan da panificadora. E ao mesmo tempo, outras panaderías había como un trapicheo de cartillas de racionamiento, e ainda que dicía que o teu pan tiñas que collerlo unha panadería de Pereiró, o que facía a panificadora mandaba o pan a Pereiró, o sea, se convertía en un despacho, moitas panaderías se convertían en despachos de pan da panificadora. Aquí temos o momento da construcción dos segundo pares de silos, non? Bueno, aquí son 3 pares de silos máis que se enganen, unha técnica moi novedosa. Bueno, non o dixen antes, a panificadora xa no seu ano 24 foi diseñada por un arquitecto moi importante que se chama Manuel Gómez Román, e tamén ten a seguridade que utiliza o formigón de xeito masivo. Foi das primeiras construccións en Vigo que utilizaba o formigón de xeito masivo. En concreto, o sistema de encofrado deslizante, que se fai un encofrado, e unha vez que se consolida, mesmo o sistema encofrado sube outro piso e se volve a facer, así é como se fan as pontes hoxe en día, por exemplo. A ponte de Rante tamén se fixo con un encofrado deslizante. Pois, iso. Nos anos 50 e 60 xa vai cambiando un pouco o mercado, xa saímos un pouco da posguerra, o pan xa non é tan bo negocio, xa non é unha necesidade básica, xa non é unha necesidade básica, pero a xente, digamos que a cesta de compra reparte un pouco máis o gasto, e ao final se acaba desregularizando o comercio do pan, empeza a haber máis libertad no fixar os precios do pan, co cal a venda de pan non é xa tan bo negocio,
entonces a panificadora dá un salto adiante, máis na súa integración industrial, e empeza a facer subproductos de panificación. Iso, cos salvados, cos restos recortes do pan e todo iso, pois fai varias cousas, entre elas comida, pienso, para animais. Tamén nesta época tamén entra, se asocia con Pescanova, que ela estaba nacendo, e Soia que empeza a facerlle os rebozados, as varitas de pescado de Pescanova, pois Norixe, o rebozado, era da panificadora. Foi un moi bo negocio, e de feito, unha das causas da caída da panificadora foi porque Pescanova creou a súa propia panificadora, que está en Porriño, que se chama Hasenosa, a Pinera del Noroeste, e entonces deixou de comprarlle a panificadora para comprar naquela outra instalación máis moderna, para suministrarse a través daquela instalación. Pero bueno, isto nos anos 60, pois a aposta foi por aí, que a aposta non foi bo negocio, e incluso se fai un novo edificio, que este da Rúa Falterra, este que vemos aquí abaixo, esta é unha foto da época, ainda non estaba inaugurado o edificio, ainda non estaba en funcionamento, bueno, así non me contei. Bueno, propiamente a fábrica de piensos corresponde con esta planta, esta torre, que aquí son onde están os silos metálicos onde facían a mistura de todos os elementos para facer os piensos, e por debaixo estaban locais comerciais, aí a panificadora xa se viu envolta polo desenrolo da cidade, que medrou hacia aquela parte naquela época, e entón se decataron que tiñan unha posición céntrica, entón os baixos se dedicaron a comercios, como estiveron funcionando hasta fan non moito, que estaba aí a Serigrafía Galega, ou a oficina de Caixa Municipal, ou había unha herbeistería, bueno, había comercios dunha librería, había moitos tipos de comercios. Bueno, iso, xa nos entramos nos anos 70 con unha clara crise, por esta diversificación que non foi proveitosa, e ao mesmo tempo se daba o factor de que o seu fundador, que daquel xa era accionista mayoritario, que nos anos 40 xa era accionista mayoritario da panificadora, Antonio Valcarce, que xa naceu en 1878, xa tiña avanzada idade, tiña unha mentalidade moi patriarcal, quería dirixir todo, iba todos os días á fábrica, vivía ao lado da fábrica, no Paseo de Alfonso, bueno, digamos que non soubo tampouco transmitir, ou os fillos non quixeron coller o legado, menos un que sí que foi enxeñeiro agrónomo, non agrónomo, en alimentos, o resto non se dedicaron basicamente a especular con o inmenso patrimonio inmobiliario. Tamén daquela aconteceu que se quebrou obrigaron a fechar a compañía viguesa de tranvías, que era outro negocio deste home, e, se quedou sin recursos, e a final dos anos, morreu no ano 78, con 90 anos, prácticamente hasta o último día, seguía levantándose como un panadeiro ás 5 da madrugada para ir á fábrica, e non supo delegar nin transmitir a dirección. E iso, de tal xeito que xa en 1980, pois eso, fecha a fábrica de Vigo e a de, ainda que ainda funcionaba, a de Salamanca, de Peñaranda. A de Fontiveros, non sei cando fechou, pero fechou antes. Bueno, esta é a ficha do feche, e iso, daquela, largou a rúa 70 traballadores en Vigo e 30 en Peñaranda. A panificadora só en Vigo chegou a ter 300 traballadores, contando as repartidoras, todo o mundo, a xente dos talleres, e así. Nesta época xa estaba a medio gas. Bueno, ahora vamos a checarnos un pouco o inmoble, esta imaxe icónica da panificadora, dende a Praza do Rei, todo o mundo lle falas da panificadora e saca esta imaxe a súa cabeza, pero bueno, en realidade a panificadora é un edificio moito máis grande, esta é unha foto que se quedou mesmo pola mañán, como vimos antes, pois son diferentes edificios, almacén, o edificio principal onde está a panadería, fábrica de piensos, dúas rúas que ten, dúas plazas, son en total 7.000 e pico metros cuadrados, isto é unha perspectiva dende o concello. Aquí esta parte de aquí é a zona da carga, isto estaba coberto tamén, entraban os camións por aquí ata aquí e cargaban aí o gran, volcaban o gran para que subir. A súa localización é envidiable, realmente está no centro da cidade, máis co desenrolo urbano que tivo a cidade, aparte dentro de dous espacios históricos, como son o Casco Vello de Vigo e o Monte do Castro, ao lado do Concello. Bueno, un sitio maravilloso para facer algo máis que ter unha simple ruína, pero, bueno, así está.
A parcela, bueno, a panificadora propiamente dito, eso son, bueno, calculei no eu, son estes 6.926 metros. En realidade o que se está falando urbanísticamente tamén inclúe esta parte das vivendas anexas, que son dunha fase anterior, non? Que son do século XIX. Bueno, eu consideraba interesante tamén incluir ese xardín anexo, porque sería, bueno, outra entrada, e unha entrada bastante simpática da panificadora. Bueno, aquí temos eso, superficie construída, ocupa 4.200, plantas construídas son moito máis, son 12.000 e pico. Bueno, aí dicen un pouco os espacios que hai, tamén había unha enfermería, verdad? Non que xa nunca ninguén fala dela, hai un edificio que era enfermería e guardería. Aquí veñen definidos os espacios libres, non? A praza de entrada, que non é pequena, está semicuberta, porque era onde estaba a gasolineira, bueno, cando cardaban os coches, era un garaxe semicuberto, digamos. A rúa cuberta, que vai polo lado sur, que para min me parece unha xoia, digo, unha rúa cuberta, pois, daría moito xogo, non? Tendo en conta a climatoloxía que temos, ter un espacio público cuberto sería maravilloso. A rúa lesta, que é a que comunica todo o complexo industrial, a praza dos Silos, que é fermosísima, e o xardín anexo, non? Bueno, entonces, bueno, nos entremos na panificadora, pedíamos non só a súa conservación integral, sino que tamén se convertise, fose un espazo aberto, non? Que se convertisen estas rúas interiores da panificadora, da complexo panificadora, se convertisen en vía pública, non simplemente, bueno, que se poderan convertir, non sei, nun centro comercial que fechara a porta polas noites e non se deixaras en ese espazo, non? Que se convertera a vía pública todos os extremos. Bueno, esta outra vista que fixemos, este foi un panel informativo que colocáramos, entremos na panificadora e Pan Colectiv na rúa Camelias, para explicarlle un pouco a xente como iba, foi un éxito aquela actividade, estivo durante bastante tempo o panel, non lo respetaron o Concello, e informaba a xente, bueno, está comparado un texto explicando todos os espacios e un pouco de historia, non? Esta é unha sección transversal, aquí vemos eso, pois que realmente, incluso a panificadora ten sotos, o sea, para baixo se enrola, bueno, está comunicado, non? Como vemos aquí, outra peculiaridade do complexo industrial é que hai pasadizos, túneles, pasarelas, está todo intercomunicado, hai espacio de todos os tamaños, desde cuartos de la Fregona hasta naves gigantescas, está todo comunicado para que pasen as persoas, os vehículos, a mercancía, hai mil cosas, hai toboganes para os sacos de harina e todo. Esta é outra vista, non? O edificio da fábrica de piensos, o edificio da fábrica de Falperra aquí abaixo, e arriba unha sección do edificio principal, que chega a ter 6 alturas, bueno, é moi fermoso, era moi fermoso, os interiores. Este, bueno, é un extracto dun proxecto dun colega, arquitecto, que tamén, bueno, isto presentara para un concurso que fixera o Concello de Vigo, cando era bipartito, que prevía un pouco solucionar todo o que é o tránsito neste barrio noso, non? Que é tan complicado de ir de Progreso ata aquí, a veces é complicadísimo, ou de ir do barrio alto do Casco Vello ata a Praza do Rei, pois tes que dar volta e cousas así, non? Bueno, el considerou que a panificadora era unha peza clave para solucionar de tal xeito que tenes na Praza do Rei, baixando ata a Rúa Santiago, entrando por ese xardín anexo, puderas entrar por as rúas interiores da panificadora e facendo un espacio, non? Que é o que parece aquí no edificio da Rúa Falperra, pois aí se sai o Paseo de Alfonso, non? Arruaríamos, pois, reduciría o trasecto a metade. Bueno. Perdón, que resposta deu un concello? Isto era un concurso, isto foi un concurso, e logo non se fixo nada. Presentou moita xente, bueno, é máis que isto que vemos aquí, isto é unhas pezas, simplemente. Foi un proxecto que se fixo, un concurso que non se atendeu, simplemente como un estudio, non? Bueno, entramos en la especulación, ¿no? Eso, entre 1978, que xa cando estaba a borde de quebrar a panificadora e os acreedores, os bancos, os suministradores, pois lle pedía que pagaran a compañía viguesa de panificación, xa se empezou a vender as propiedades, e para iso fixeron a división horizontal do edificio, ¿no? Antes era unha única propiedade, e para ir pagando as diferentes partes, fixeron como se fai nos edificios cando hai comunidades de veciños, ¿no? Cando hai varios veciños, que é un edificio común, pero cada un é propietario da súa parte. Pois eso, fixeron unha división horizontal da panificadora, de tal xeito que despois de pasar por unha parte que levou a Caixa Municipal, de outros o Banco Pastor, outra parte, acabou nestes tres propietarios, non? Vigo Gestión SL, Promociones Montelouro e Compañía Viguesa de Panificación S.A. Nominalmente son tres, Compañía Viguesa de Panificación S.A. que sigue existindo hoxe en día como axente inmobiliaria, o sea, como unha empresa inmobiliaria.
o cartel de abaixo está aí posto todavía. A dirección esa, Simón Bolívar 8 bajo derecha, é de Promociones Montelouro, que realmente na práctica é ainda que a propiedade está repartida en tres, é a voz cantante o que está xestionando a especulación, os proxectos urbanos. Ademais, de facto, no complexo proceso que dende os anos 80 da propiedade, porque cambiou de mans varias veces, pasou que tamén Promociones Montelouro e Invoga SSA, non se sabe moi ben por qué, adquiriron uns dereitos sobre os futuros, sobre a promoción urbanística. Non son propietarios de un mueble, pero si son propietarios a través de acuerdos comerciais os propietarios de verdade sobre o que se iba a facer. Isto colocou que cando, pois iso, fai non moitos anos, cando empezaba a existir Entremos, realmente eles tiñan todos os papéis para facer a panificadora, pero non a fixeron porque estaban a disputa entre eles, con demandas, ou incluso Promociones Montelouro utilizou esos dereitos para avalar unha promoción urbanística que hizo en Murcia ou en Almería, e logo reclamaba un barullo destos legais de propiedade relacionado coa crisis que vivimos do sector inmobiliario, e por iso non se fixo no seu momento. Bueno, ahora nos retraemos un pouco a postura do Concello no seu momento. En 1934, cando levaba 3 anos a panificadora, onde despois de unhas pequenas exploracións para ver se podía seguir utilizando industrialmente, se empezou a pensar que non, que iso había que recalificalo e reurbanizalo. A primeira proposta, isto descubrindo eu fai pouco, é increíble, pero a primeira era bastante sensata, pois conservaba boa parte do edificio, os volúmenes en xeral se respetaban, só parece que empleaban aquí un cacho, demolían outros cachos para crear uns espacios verdes como estes outros que están a 7 grados eran un espacio dotacional, e ao mesmo tempo, pois sí que se prevían as conexións entre a Praza do Rei e a Rúa Falperra e o Paso de Alfonso, eso, pois, sen construir máis, apenas demolendo, e pois se creaba un espacio de certa calidade. Pero, bueno, isto durou un pouco, as boas ideas duraron un pouco, e enseguida, en 1978, Manuel Soto asina un primer convenio cos propietarios. E a panificadora naquela xa se converte, ainda que era diferentes propiedades, se converte en unha unidade de actuación urbanística, o que fai que obriga que os propietarios se poñan de acordo para facer o que queiran facer, non pode facer cada uno na súa parte o que queira. E se permiten, pois, unha barbaridade de 25.300 metros construídos, bueno, e a parte de parque subterráneo, e máis historias, non? E máis do doble, significado facer o doble de espacio construído. Xa é un mamotreto, pois imaginarvos o doble. En 1993 a planificadora queda incluída no PERI Cascovello, se lle integra no Cascovello, pero cun sentido bastante distinto, non? Porque, bueno, PERI significa Plan Especial de Reforma Interior. Aquí non é reforma, aquí é demolición directamente, porque o que estaba dentro do ano 88 eran dúas torres, non me lembro se de 14 ou 16 alturas, tamén saltas co Concello, unha iba a ser para un hotel de luxo e outro para vivendas. Bueno, isto co convenio 88. E queda aí englobado, pero sin realmente co propósito de reforma, non? Que teria que ter. Nese mesmo ano, no 93, ante esta situación, que se consolidaba o convenio de 88 e parecía que o Concello estaban todos os papéis os propietarios para facer as torres, fai campaña e prepara un informe, un traballo administrativo que realmente o lógico que lle corresponde á administración, pero o Colegio de Arquitectos de oficio pois fai un informe analizando o edificio, falando dos seus valores históricos, documentando todo o que hai e pide a súa declaración como ben de interese cultural de Galicia. O Concello non apoiou este traballo do Colegio de Arquitectos, na Xunta directamente ni siquiera admitiron o expediente, cousa que é unha falta en sí, pero ni siquiera o fixeron, porque se se hubiera aceptado o expediente, o informe que fixeron, xa tendría unha protección provisoria, ainda que non se aceptara ao final, tan solo admitir na ventanilla, cando te ibas a decir, isto é descoberto un tesouro celta, dis ali, un tesouro celta, ainda que logo teñan que estudiar e dicir, non, si isto é un tesouro celta, mentras tanto xa é patrimonio, entón non o fixeron para que non tivese ningún nivel de protección. E iso sería denunciado, sí, pero non se fixo. Sí, a incoar, en teoría, si sempre que a menos que haxa un defecto de forma e non o tiña, non se lles contestou directamente. Se tivese un defecto de forma, pois non sería, a incoación non sería aceptada, pero non dixeron ni eso, ni o contrario. Non dixeron nada, En 1995
creo que no ano 96 había eleccións municipais, o Bloque pois se suma un pouco o carro e bueno, se suma a campaña e solicita a suspensión do convenio do ano 78 e pedía, non, hasta o que está a dereita, non o ledes, bueno, iso di que unha barbaridade das dúas torres e co que é preciso é crear os foros necesarios para un debate cidadano sobre a panificadora, non? Isto parece casi política do 15M, non? Crear os foros necesarios para un debate cidadano. Daquela, creo que era Manuel Pérez, o alcalde de Vigo, do PP, ante a presión, pois decide suspender a demolición e replantear o convenio. Dice, nos hemos pasado, todas as torres son unha barbaridade, a xente está pedindo outra cousa, vamos a repensarlo. De tal xeito que, bueno, perdón, esta outra, entre o ano 95 e 2001 empeza a rehabilitación, restauración do casco vello de Vigo, que nos éramos un pouco vellos, nos lembramos de como estaba e como está agora, non? Se consiguen cartos da Unión Europea, 13,4 millóns de euros, bastante pasta, pero se dedican todos á zona, bueno, iso, a Colexiata, a zona da Laxe, a zona da Praza de Constitución, a parte que temos bonita agora, que tamén sirve a cidade e tamén aos turistas, pero, sin embargo, nesta parte, non, tanto o barrio do Cura como o Casco Vello, que en teoría estaban incluídos nese PERI, non se dedica prácticamente ningún duro. Na panificadora, a única cosa que fixeron foi poñer unha placa que decidindo que aquilo era Casco Vello. Entón, no ano 2003, o Lois Pérez Castrillo, que dixera do criar os foros cidadanos, non criou os foros cidadanos, e o que fai é asinar un novo convenio, que tamén, bueno, non son os 25.000, pero son 21.900 metros cuadrados. Outro mamotreto, tal xito que a Rúa Falperra, por exemplo, na esquina da Rúa Falperra, tiña 7 ou 8 alturas onde está o letreiro, que iba a crear outra rúa túnel destas que nos gusta tanto en Vigo, como o Pimargal, a Travesía de Vigo, o Torrecedeira, estas rúas que casi nunca pega o sol. Eso, iba a ampliar todavía máis. Todo para vivendas, como contrapartida, o que justificaba un pouco a posición progresista do Bloque Nacionalista Galego, é que se salvaban os silos, que é o que era a imaxe icónica esa, se creaba unha plaza ao seu redor, é o que está remarcado aí na esquiniña, e ao mesmo tempo, nas antiguas vivendas para traballadores, iba a crear uns locais de uso social, dotacional, pero bueno, logo ao mesmo tempo a maior parte dos silos que son arriba, onde realmente os silos é un cilindro de formigón en estado gran, a priori non ten maior uso que conter cousas, pero arriba sí que están as salas de distribución, sí que é un espacio transitable, as partes con bastante altura, ten unhas vistas tremendas, aí van a facer unha concesión para un restaurante de luxo. E, bueno, isto foi o que se prometeu, o que se firmou no convenio. O resto se deixaba construir un montón. Bueno, non trouxe ningún plano máis de detalle. Bueno, supoño que entendedes un pouco, pois eso, basicamente, pois, máis volumen, romperían o espacio interior todo, non habría esas dos rúas e esas plazas, facían unha especie de rúa en forma de S, que a mí me recorda estas típicas dos centros comerciais, que te fan andar moito para ir un sitio para outro, para que parsen todos os comercios, non para estar, nin para pasar un lado a outro. Non teño a planta onde se ve iso, pero bueno. Iso. No ano 2006, o Casco Vello de Vigo, o último de toda Galicia, é declarado ben de interese cultural. E a panificadora e o barrio do Cura son incluídos en un non. Depende, moi galego iso. Se chama zona de respeto, que son o Casco Vello propiamente dito, é a zona que está en branco, mentras que, bueno, a Ribeira do Berbés, que realmente non é Vigo, porque da autoridade portuaria, eso sabemos todo, boa parte do barrio do Cura, a panificadora, a Praza do Rei, e, bueno, esta parte que siga ahora reformaron, onde se usaron a rotonda do Milenio, tiraron as casinas estas que están na rúa que sube polo Castro, eran zona de respeto, que non ten ninguna base xurídica. Eu chamei a Dirección de Patrimonio do Estado Español e lle preguntei, na lei de patrimonio non aparece esa figura, aparecen os bens catalogados, os bens inventariados, niveles de protección un e outro, e lle preguntei, isto é a zona do respeto, que nada, é un invento que se fixo aquí en Vigo e en algún outro punto, como en Murcia tamén. En Murcia tiraron, en Cartagena tiraron abaixo, aí sí que se denunciou que eso da zona de respeto non tiña base xurídica ninguna, e aquí ainda temos hoxe en día, eso que non se sabe. Basicamente o que significa, xunto con outras disposicións como o dereito de tanteo e retracto, que son que si se vende a panificadora, o Concello sempre ten dereito a comprarla prioritariamente,
significa que o dono non pode facer o que sexa, pero a pouco asegura que se conserve o que hai. É o perro do hortelano, nin fago, nin deixo facer. É a postura do Concello en todos estes anos. Bueno, entre tanto, pois seguiu abandonando, daquela, bueno, neses anos foi cando xa deixou de haber guardia na panificadora, empezou a entrar xente de todo tipo dentro, pois de grafiteros, toxicómanos, ocupas, de todo, non? Había, bueno, vas pola panificadora, que hai un montón de vidas, hai un futbolín e cousas así, non? De xente que, sofás e cociñas, e moitas pintadas, bueno, no ano 2006, pois houve un incendio, ardeu, pois, bueno, para min unha parte máis valiosa porque eran os arquivos históricos, bueno, e o despacho, que tamén é unha sala, a sala de xunta, que é un espacio moi bonito, con madeiras nobles, así, e logo o arquivo, que estaba, eso, por debaixo, ao pé da chimenea, digamos, que onde estaba toda a documentación que nos permitiría, pois, poñer en valor a historia da panificadora. Non sabemos se foi provocada ou non, intencionada ou non, pero, bueno, non a tipa, o propietario non fixo ningún tempo, pois, non se preocupou de que non entrase ninguén, non se preocupou de limpiar a maleza, nin de poñer un servicio de extinción de incendios, nin nada. Entonces, al final, pasou o que pasou. E ardeu iso, a parte máis antiga, desde o punto de vista histórico, a parte máis valiosa, porque é onde estaba aquí. Bueno, hubo dos incendios, realmente. Este é o grande, logo outro, unha vez que ardeu, volveu a arder outra vez, ao mesmo sitio. No 2007, aprobas o PEPRI e se mete o convenio outra vez, non? Habería unha nova oportunidade para replantearse a panificadora, unha nova oportunidade para declararla como patrimonio e empezar a conservala, pero o que se fai é coller o convenio cos propietarios do que fixera Castrillo e se volve a meter. Este é a ficha, bueno, o edificio, non? Contra todo sentido común, o sea, a ficha dentro do edificio ten un interés arquitectónico bajo, cando hai arquitectos de todo o mundo que, bueno, está incluído no Docomomo, que é un inventario de edificios de construcciones modernas, está, bueno, ten 1000 recoñecementos como edificio de patrimonio industrial, pero, sin embargo, no Concello de Vigo dijeron que aquelo, bueno, a construcción como un alpendre, calquera cousa, un edificio como hai antigo a patadas, entonces non ten interés arquitectónico. Interés histórico medio e, sin embargo, interés urbanístico alto, ¿no? Entonces, isto que justifica, pois, que se fixera aquelas 21.950 metros cuadrados construídos. Nestes anos, cando, bueno, pois se ve, empezamos a ciudadanía a verlle as orellas ao lobo outra vez, bueno, replanteamos, pois empezan os movimentos cidadáns, salvemos a panificadora, en poucos meses, estábamos todos maquinando ao mesmo tempo, salvemos a panificadora, que fai unha recollida de silaturas, outro Vigo posible, que, bueno, pide a conservación e ao mesmo tempo que xa empezan enseguida a pedir que se instale a biblioteca estatal en él, porque había un proxecto do Ministerio de Cultura para instalar unha biblioteca estatal en todas as grandes cidades que non foran capital de provincia, como era Vigo, e había unha dotación de 8 millóns, e outro Vigo posible sinalou a panificadora como localización. E, bueno, e logo nos entremos á panificadora, que lanzamos un manifiesto con 4 puntos: conservación integral, declaración de ben de interés cultural, integración no casco vello, e que se xa espacio público aberto. E empezamos así na rúa, sobre todo, non? Salvemos a panificadora, era basicamente unha página web, eran 2 rapazas que estaban en Madrid estudiando e montaron a página web. Outro Vigo posible, pois se move máis un pouco polos despachos do Concello, porque son xente que estaba no PSOE e que ten, bueno, non todos, pero algún deles, bueno, tamén fixeron cousas de rúa, non? E nós que, sobre todo, fixemos eso, varias festas na rúa, bueno, a primeira foi a festa do pan, que fixemos aí na Praza do Edra, no Casco Vello, esta é outra imaxe cando fixemos a festa de reutilización, que fixemos nas traseiras do Marco, e aí mandamos os panaderos malabaristas, porque eran panaderos malabaristas, pola rúa de Príncipe, a chamar a atención e a pararse a xente a explicarlle para que se acercara ali, non tíamos paneis informativos, non? E, bueno, había festa. E, bueno, logo charlas, fixemos charlas en diferentes sitios. Esta se corresponde un casón meu ao Colegio de Panadería, que está en Instituto Manuel Antonio, que está moi feito, creo que sí. Iso, para que os futuros panadeiros de Vigo coñeceran a panificadora, e a verdad que foi moi próspera, estaban moi interesados. A principio non, pero logo sí. E, bueno, logo un par de anos máis tarde viñeron as rapazas de Tan Collectif, que son arquitectas, bueno, son unha galega e outra francesa, pero, bueno, fixeron tamén un proxecto de recollida de propostas de reutilización. Nos tamén o tiñamos a través da web, eles foron directamente á rúa a recoller as propostas da xente para ver as necesidades do barrio e para que podería servir a panificadora. E, bueno, entonces, bueno, isto, bueno, se creou aí unha bola, que era moi, bueno, tamén isto con
Eu me lembro, por exemplo, cando foi un concerto en Castrelos, en que tocou Sinestro Total, ao final do concerto, sabe, proxectaron a imaxen da panificadora e todo Castrelos, o sea, 15.000, 20.000 persoas que estábamos ali, empezamos a cantar que non a tiren, non? Entonces aí o caballero dixo que, bueno, había que facer algo, pero bueno, ainda así eso, en 2008 presenta un novo proxecto, sin base xurídica ninguna, encargalle unha maqueta ao seu amigo Moneo, que incluía tamén a Praza do Rei, e fai este diseño, que, bueno, tamén cambia a Praza do Rei, non? Este era... O sea, o Moneo incluso preveía chegar a tirar a torre do concello. Pero bueno, eso non sai na maqueta, non que sí que sai na maqueta no edificio administrativo aquí, que taparía as vistas da panificadora da Praza do Rei, a mí non me gustaba moito iso. Conservaba a sección de molienda, a diferencia co anterior, co plan de Lois Pérez Castrillo, se conservaba un volumen máis, pero no resto, bueno, habría o paso, un bo criterio, o paso directo, a través de aquí, da Praza do Rei, pasabas a través de... O sea, realmente este edificio era como a imitación da panificadora, non? Tamén tiña unha pasarela aí, pasabas por aquí e saías a Praza do Rei. Pero o resto tiraba todo abaixo e facía este volumen, non se sabe moi ben para qué. Costou €500.000 a maqueta, barata, barata, porque a que pediu para o John Nouvel, que pediu para o Porto de Vigo, creo que foron 2 millóns. Eso, carga maqueta, son xoguetiños, porque realmente non se corresponde con ninguna outra acción política, máis que a maqueta, saen moi bonitas no faro, e parece que fallado, non? Pero bueno, logo, cando se creou a bola esta, non, toda, de que estábamos nós, xa no ano... Estábamos no 2016, 2004, claro, iban xa pensando nas municipais de 2012, de primavera de 2012, cando foi o 15M, pois antes diso, colle e saca este outro proxecto, bueno, o saca o Faro de Vigo, non, que é o seu voceiro. Xa se olvidou da maqueta de Moneo e fai carga esta infografía, que ten... Bueno, aquí no proxecto ten, o sea, os que fixeron a infografía realmente non estudiaron na panificadora, pero bueno, fixeron esta cousa ben bonita, ben singular, que supuestamente iba a ser un centro cultural, non? E bueno, isto todo o mundo aí, foi cando todo o mundo empezou a tirar as campanas ao vuelo, sobre todo porque, bueno, aquí sí que acompañou un pouco despois, primeiro foi a maqueta, o sea, a infografía, e logo empeza a facer os trámites administrativos, e empeza, bueno, eso empeza a falar de conservación integral, empeza a decir que a panificadora é un elemento de patrimonio industrial, non teña que dir esa palabra, e expropiación incluso, non? Bueno, leves, non? É fundamental, os errores del pasado, hai que solucionarlos, e iso. Ao mesmo tempo, non pide a Oficina de Patrimonio que inventarie a panificadora, que é unha competencia, inventariar é competencia dos concellos, catalogar é da Xunta, non? Inventariar dos concellos, non lle pide á súa oficina que inventarie a panificadora. No momento que queda inventariado, xa ten unha protección, e xa tes outras garantías, e podes pedir outras axudas, e cousas así, administrativamente. A día de hoxe a panificadora aínda non está. O lunes a preguntar, e seguimos co inventario de patrimonio que se fixo para o PEPRI de 2003. O sea, levamos con 15 anos co mesmo patrimonio e non se moveu ninguna soa peza. E iso, bueno, por unha parte di, pero por outra parte non fala. E incluso chega a falar de expropiación, non? Nos pedíamos entre nós, non, eu me quedo flipado, non? Eu temos na panificadora, pedíamos a expropiación, porque era evidente que, según as leis de patrimonio, se o propietario non conserva un ben de interese cultural, aínda que non este declarado, pero que si obxectivamente o sexa, se lle pode obrigar a expropiar. E dixo, chega a decir que va a ser unha expropiación forzosa e pura. E había que hacerlo hecho antes, o sea, lo iba a hacer. O sea, había que haberlo hecho antes y entonces lo voy a hacer ahora, pero non o fixo. Empezan, sí, e encarga a Xerencia de Urbanismo, a Oficina de Xerencia de Urbanismo, que empece, para facer os centros sociales, se que vimos na infografía, había que cambiar o planeamento urbanístico, entonces fai este documento, non? O sea, o trámite, os procesos empiezan con este, que se chama documento de inicio, que é un estudio da panificadora, que se lle presenta a Xunta para que te aproben no sentido de protección de patrimonio, que o seu UBS, que neste caso non estaba declarado, e ambiental, que é xeral. Calquera cousa que fagas urbanística ten que levar un estudio de protección ambiental. Bueno, presenta isto e o resto dos trámites, e que acontece que a Xunta lle digo moi ben, me parece estupendo que queres facer un centro social cultural na túa cidade, está todo ben aquí, pero bueno, tens que cambiar unha cousa aquí, tes un erro nos planos, tens que cambiar isto, o cambias, me mandas outra vez o documento, e lle da poñemos o selo, e xa podes facer o que queres facer. Pero non o fixeron.
non sabemos por qué, bueno, foi ao mesmo tempo que se daba conta de que aquilo custaba moita pasta, que non sabía moi ben o que quería facer, non, isto son conjeturas miñas, non? Entón se queda, o proceso ese se queda aí aparcado. Eu tamén, eu fixera un roteiro, da tua mitade que fixen, cando colocamos o panel de arriba, e dixen que, bueno, que sí, que parecía que por fin a panificadora, porque como estaba adiante co trámite ese, que a panificadora por fin se iba a reconvertir en centro social. E un dos ali presentes, que era arquitecto, dixo, bueno, non tires a campanas ao vuelo porque aínda non está feito. E efectivamente tiña razón, ao final non se fixo. Presentamos escrito na Xerencia de Urbanismo preguntando o que pasaba e basicamente nos contestaron que sí, que a Xunta lle dixo que todo ben, pero que teña que cambiar o detalle do plano e me cago. E aí quedou. Hasta a día de hoxe, ese trámite burocrático que empezou non acabou en ningún sitio. A día de hoxe, unha situación máis complexa. Eso era de 2012. Está por aí. Aí va, 30 de xullo de 2012, sí. Claro, isto empeza en novembro de 2010. E logo nós, despois de un ano e pico, digamos que non iba a cousa para diante, fomos a preguntar que pasaba con ese procedimento. Daquela xa a opinión pública se calmara, xa non se falaba de planificador. E bueno, aí está. Bueno, vamos a deixar este punto, non? Aí, cando acaba isto, logo aí habría que falar máis da situación urbanística. Bueno, iso, vamos a repasar un pouco. Non se fixo de conservación, porque aínda que non teñas moi claro o que queres facer, que trámite burocrático teñes que facer, o que vas a construir, o que sí que podes facer, conservar o que hai. E logo máis adiante xa podes considerar que é realmente importante ou necesario conservar. Pero iso, o Concello non obrigou o propietario a facer nada, nin fixo, porque pode facer as dúas cousas, obrigar ao propietario, que se non o fai sancionar, e se non, en última instancia, de emerxencia, digamos, as administracións públicas poden intervenir nun elemento de patrimonio para conservarlo. Bueno, non estamos falando só de patrimonio, senón de que, bueno, hai xente que vive todavía na rúa Santiago o pé da panificadora, un día se lle vai caer no río. Sigue o deterioro, pois eso, aparte dos incendios, que chove por dentro, que é a maior pena, desde as primeiras veces que entrei eu, fora o pouco cardera, na feito a primeira, me lembro a primeira vez que entrei, ainda cheiraba queimado, non? E debaixo, pois estábamos, non tiña ninguna forma, logo, pois en sitio, verdad? Pois os fornos alemáns, os orixinais, os de 1924, que son sollas, bueno, un montón de elementos de maquinaria, de madeira, de elementos preciosos que ten a panificadora, pois empezou a chover por riba, entonces están degradando. O formigón armado ten o problema de que se lle entra auga dentro da estrutura, o ferro oxídase, hincha e empeza a reventar o formigón. Entonces xa non estamos falando xa de conservación de patrimonios, non? De conservar o propio edificio, a propia estructura, non? Aquí este oco leva máis tempo, a ver, como tellado, aquí sabemos un desconchado na estrutura, tamén, e sobre todo a mí o que máis me preocupa, bueno, a chimenea tamén, que bueno, leva así desconchado un montón de tempo, xa ten un pouco de inclinación, van caendo ladrillos, pouco a pouco, aí realmente non hai perigo que caiga en ninguén, e bueno, estes son os silos, a mí isto que me preocupa realmente, como vimos antes eran por encofrado deslizantes, son realmente finos, non sei a grosor, pero son estructuras finas, e empezan a ter desconchados xa, pois, de tamaño considerable. Aquí xa van dous armazóns de, isto a mellor, pois ten, non sei, 40 centímetros, 50 de alto, por 1 metro de largo, unha cousa así. Isto está sendo agora, nestes últimos anos. Cando empecé isto, eu estudiar a panificadora fai 10 anos, bueno, pouco menos, 8 anos, non había ningún. En os últimos anos están aparecendo todos estos. Estos son os que se fixeron na posguerra. Los primeros, los que se fixeron nos anos 30 están perfectamente conservados. Los que se fixeron na posguerra, que se ve que os materiais eran peor, pois está xa degradando. E isto é unha cousa que tampouco se comprende no patrimonio industrial, a pedra, non? Aquí estamos acostumbrados en Galicia, pois deixamos aí un mosteiro, bueno, aí queda, e as pedras, e pasamos séculos, e apenas pasan, pero o formigón é moito máis delicado. Ni siquiera se sabe moi ben canto dura, porque é unha cousa recente, unha cousa que ten 100 e pico anos. Entón, non sabemos realmente. E isto, bueno, pois pode facer que se calle, é unha estrutura fina, non? E podes coller de un rollo de papel higiénico, que sería como un silo, e poñe de baleiro, non? De cartón, e poñelle a man, non pasa nada, pero se colles e cortas un cachiño e lle faz presión, vas a ver como volve a paular. Entón, isto é o que vai pasar, que ao final nin silos, nin o que quería Lois Pérez Castillo de conservar os silos únicamente, pois, como sigamos así, nin siquiera vamos a ter os silos. Esta tamén é a parte de arriba, isto en realidad é a primeira parte que se deteriorou. Un colega arquitecto que visitou realmente lle fascinaba o fino que eran os muros de formigón da panificadora. Parecía que facían un alarde de construcción, non? Os finos que eran. E aquí tamén, a Atalaya, que está a parte máis alta, pois se empeza a ter uns desconchados considerables. E bueno,
e máis nada, non? Hoxe en día, que é o que pasou? Isto nos vale tanto para a planificadora como para o barrio do Cura, non? Caiu, como ben sabedes, o Plan Xeral de Organización Municipal, porque se declarou ilegal despois dun informe da Unión Europea e unha acción dun cidadán que o denunciou e acabou no Tribunal Supremo porque non ten unha peza clave dun plan de xeral de organización municipal pola lei que se sacou para facer os diferentes plans xerais de organización municipal de todos os concellos de España. Non teña o estudio ambiental. En Vigo, nunha pretensión especuladora e desarrollista tremenda, se dixo, cando se fixo isto, se empezou a facer, pois se fixo no 2006, creo que empezou a finales dos 90, bueno, xa hubo un que se legalizou nos 90, que íbamos a ter a estas alturas máis de medio millón de habitantes. Cando se fixo iso, a cidade de Vigo xa levaba estancada máis de 20 anos, non? Desde os anos 80, nos anos 80-90, Vigo non medrara prácticamente nada. E, de feito, últimamente estamos perdendo poboación. Pero eles, no optimismo construccionista e desarrollista, dixeron que Vigo iba a ter medio millón de habitantes. Entón, por iso previron que podían construir, iba a haber unha demanda de vivendas tremenda, entón había que construir por todo Vigo adiante. E iso. Pero non fixeron un impacto ambiental, non? O estudio de impacto ambiental, porque eso, se hubiera sido examinado, hubiera sido visto, non. O sea, tú non necesitas facer tanto impacto ambiental, porque tú non necesitas construir tanto, entonces isto non ten sentido. Hoxe en día foi declarado ilegal, caiu o Pexón, e eu entendo que, e tamén caiu o Pepri, non? A Ordenación do Casco Vello, e eu entendo que caeron os dos convenios tamén, que estaban xuntos, tanto da panificadora como o convenio asilo, que é o xermolo da exploración do barrio do Cura. Entón, hoxe en día, bueno, entendo que o do convenio, iso xa o propietario pois non vai a ter ningún dereito, e entón hai que facer a estrategia original, isto nos vale para toda a cidade, do alcalde era replicar outra vez o plan xeral, o sea, aquí non pasou nada, facemos o papelejo ese de estudio ambiental e sacamos, reeditamos outra vez o Pexón. Pero eso se está dando conta que saiu voces que non podes facer porque se vas a presentar o estudio ambiental te van a denegar. O sea, o primeiro trámite que o estudio ambiental non vas pasar, non ten sentido que pretendas. Entón, agora toda a cidade temos que pensar, isto para toda a cidade, sobre todo para estes dous espacios, para o barrio do Cura e a panificadora que queremos facer. Como ben sabedes, últimamente o alcalde de Vigo si que quere encetar, meterlle man á panificadora e sacou unha estrategia, pois un pouco a mí me sorprendeu bastante, que é aliarse coa zona franca, non? Eu sempre pensei que a zona franca pois ocupa de rollos, non? Do porto, industriais, mercantís. Pero, bueno, realmente é verdade, porque leio uns estatutos da zona franca e sí, tamén pode facer cousas sociais e culturais. Entón, quere que a zona franca compre 2/3 da propiedade e o concello outro tercio. Isto descubre unha mentalidade de especulador inmobiliario completamente, porque realmente está pensando en comprar unha parcela sin saber moi ben o que quere facer con ela, non? Está falando duns usos que non se sabe, o sea, hai parte de vivenda, parte de usos culturais, parte de oficinas, para o concello, para a zona franca, pero non se sabe que para cada un, non hai un estudio, nin encargou maqueta, nin infografía, nin nada, o ten todo na cabeza él, e nos quere convencer de que o único que se está preocupando é de comprar, non está preocupando nin de conservar, nin de facer un estudio, nin nada, nin preguntarlle a xente, xa, non? Eses procesos de que falaba Lois Pérez Castillo, de preguntarlle a xente, oi, que quere que fagamos coa panificadora este elemento de patrimonio industrial, a ver que podemos conservar, a ver a que podemos dedicar. O sea, todo a súa cabeza en esas tablas. E, bueno, hasta aquí, por a miña parte da panificadora, se queréis, podemos falar un pouco da panificadora, logo pasamos ao barrio do Cura, que non teño exposición preparada, sería máis así de palabra. Isto estaba antes na página web de Entremos, pero xa non o temos, entonces vou a aproveitar, xa que estades aquí uns cantos, pois vou ensinar o interior da panificadora. Bueno, en YouTube hai varios vídeos que ensenan o interior, pero vou só que aquí saime. Se vai. Perdona, Rita, que te cortei. Nada, tranquilo. Si vai. Aquí está. Vale, non sabes como funciona isto. Bueno, esta é a sala del sacado, a segunda planta da panificadora, o edificio principal, estamos encima dos fornos. Bueno, como vedes, hai maquinaria, todo bastante. Aquí xa está chovendo, non? Isto está debaixo da parte cardeu. Sabemos como aquí está filtrando a través de estes bloques, non? Bueno, aquí non se ve, está unha pasarela que comunica co edificio da fábrica de piensos, o edificio da Rúa Falperra. Bueno, esta é a parte cardeu, aquí onde estaban os arquivos.
E aquí hai outra, que é unha cinta transportadora para levar os sacos, que logo baixen por un tobogán para baixo, que comunica coa fábrica, co almacén de fariñas. Bueno, iso que decía antes, que está todo intercomunicado, ¿no? Damos un paseo, ¿no? Sí. No tenemos todo el espacio. Estas fotos foron sacadas, pois, no 2010, unha cousa así. Isto non funciona. Non, porque aquí... Este posiblemente é o espacio que mellor está, que a fábrica de piensos, como dixen antes, é o máis novo, se fixo nos anos 60. A parte exterior é de perpiaños de granito, son a parte sólida, e logo ten unha estructura moi lixeira de cerchas, non? De metálicas. E aquí é un espacio prácticamente seco todavía, isto está para entrar, ou estaba para entrar daquela, aquí se sai a rúa cuberta. Bueno, iso habría que limpalo un pouco, apenas ten ventanas rotas, bueno, daquela, agora xa está. E bueno, este continúa para outro lado, aquí non se ve, pero digamos que por outro lado está igual. Aí. Perdón. Con informática non me debo ver. Este é un dos espacios meus favoritos, é a sección de moenda. Estes son as poucas maquinarias así que están un pouco ben conservadas todavía, son muiños dos modernos, estes dos centroeuropeos. Bueno, como vedes, aquí que acontece que parte dos pisos superiores da sección de moenda estaban feitos en madeira. Cando fechou foi unha... Bueno, esta cousa que pasa contigo, non se sabe moi ben como, acabaron no Pazo de Castrelos. O sea, o Pazo de Castrelos, o chan, que hai agora, porque daquela tiñan carcoma, foron sacadas de aquí, que é unha madeira moi boa, polo que, bueno, foi no prensa do momento, pino rojo de Oregón, traído de Estados Unidos, e con un tratamento novedoso daquela que era metelos en gasoil. Entón é unha madeira que está en moi bo estado de conservación. Esta saída por aquí, que de madeira, está moi finamente labrada, e, bueno, ten un tacto maravilloso, é suaveciña, e está bastante ben conservada. Afortunadamente esta parte non ardeu. E, bueno, isto aquí, bueno, estamos en riba da parte de sacada. Aquí isto é o fugulín. Tedes fotos en detalle así de... Teño, sí. Do que está labrado de madeira ou das máquinas. Sí, en xeral. Da parte de abaixo os peldaños son de barreras, feitos en barreras, que son metálicos. Este solo tamén é unha cousa moi rara porque é un solo metálico, son azulejos de metálicos. Este aquí, a parte dos fornos, estarían aquí. Bueno, este está un pouco máis tocado, o outro está un pouco mellor, sobre todo para a parte accesora. Esta, aquí temos, aquí tamén, a ver se va a ver. Non, es que estamos xusto, onde está o fotógrafo. É unha cousa moi curiosa porque é un ascensor dunha sola planta, unha plataforma gigante, parece unha estructura de teatro de ópera, non? Desto que suben así para subir da parte de abaixo para arriba. Pero este espacio sempre pensei, bueno, que a luz que ten, ata o punto de que crece vegetación dentro do edificio. Este outro forno que tamén está desmantelado. Si, este espacio, posiblemente se son máis de calidad. Ten o teito máis alto, ten moitísima luz. Bueno, está así un pouco destrozado, pero bueno. Esta rúa cuberta, ¿no? Este edificio é o edificio principal, este é o soto do edificio principal, o sea, por arriba está a sección de moenda, onde estuvimos justo agora, e esta parte de abaixo. Este é a fábrica de piensos. Non se ven os hilos aquí. É verdade, que este foi mal, perdón. Bueno, e aquí están os hilos, aunque non se vexan moi ben, con toda esa vegetación. Aquí esta parte sí que foi desbrozada polo veciño que vive xusto ao lado dos hilos porque lle entraba a maleza, entrou con herbicida e entón matou todo iso. Bueno, iso daquela. Aí está a enfermería, o que está aí xusto é a enfermería, que bueno, este é unha pena que non ten desarrollo para arriba.
aquí xa estivemos. Sí, xa estivemos. E aquí tamén, teño duplicadas. Bueno, con síntesis. Está algo confundido aí. Bueno, pois iso, máis nada de... xa nos dimos o paseo. Entón, Rita, que ibas a decir?